Ola, son Petra, teño 9 anos e estudio no Colexio Cei Vilaverde, Pontevedra. Ola, eu son Ana Reicao, son profesora na Universidade de Vigo, bueno, tamén investigadora, e especificamente dou clase neste centro onde estamos, que é a Facultade de Ciencias da Educación e do Deporte. Ana, sobre que estás a investigar actualmente? Pois actualmente estou a participar nun proxecto no que estamos case 20 investigadoras e investigadores. Algúns deles son de Galicia, outros son de outros lugares de España, pero tamén hai xente de Reino Unido, de Suecia, de Italia. E nese proxecto o que estamos a facer é intentar comprender como a mocidade, como a xente nova, estáse a relacionar actualmente coas tecnoloxías cando as usan para a promoción da súa saúde. Poñoche un exemplo, para imagínate a Lucía, que ten 12 anos e utiliza unha aplicación para monitorizar o seu exercicio físico. Pois quere saber cantos pasos dá o día, non? Pois neste proxecto pois nos interesa saber por que a utiliza, cando a utiliza, que beneficios lle reporta utilizar esa app para monitorizar o seu exercicio físico. Por que che interesa ese tema en concreto? Pois como ti ben sabes, Petra, hoxendía a xente nova e nos tamén estamos cada vez a utilizar máis a tecnoloxía, non? A tecnoloxía é algo que está marcando a nosa existencia actualmente. E iso tamén está a condicionar como entendemos a saúde. É dicir, agora a tecnoloxía tamén ten capacidade para cambiarnos a nós, non só nos cambiamos a tecnoloxía. Entón este proxecto o que busca é saber en profundidade como está a xente nova utilizando a tecnoloxía para de alguna maneira poder logo establecer estrategias didácticas, pedagoxías críticas que disminúan os posibles riscos ou as posibles fallas, as posibles eivas desas tecnoloxías e potencien os beneficios que teñen esas tecnoloxías para o uso da saúde. Como facer esa investigación? Que métodos utilizades? Mira, esa pregunta é moi acaída. Pois mira, esta investigación é multimétodo, utilizamos moitos métodos. Entón, un deles, por exemplo, é un cuestionario. Estendemos un cuestionario a máis de 2.000 alumnos e alumnas de secundaria e nese cuestionario pois lles preguntamos que tecnoloxías usan, cando as usan, por que as usan, que lles fai sentir usar esa tecnoloxía, si cando teñen, si consideran que esas tecnoloxías están ben diseñadas, si cando teñen algún problema se dirixen máis aos seus pais, aos seus pares, ao médico, un cuestionario. E despois, ademais, hai un grupo reducido de adolescentes que están a participar con nós facendo o que se chama un diario digital. Iso que cada día o diario nos contan que tecnoloxía utilizan e o fan gravando nunha aplicación. Pois se utilizaron, imagínate, pois unha aplicación para mirar alimentos saudáveis. Pois o van gravando e despois os entrevistamos. E entón con esa entrevista o que conseguimos é entrar máis no detalle, o cuestionario máis xenérico, isto entrar máis no detalle, nas emocións, nos sentimentos. E logo aparte tamén estamos facendo algo moi bonito que son grupos participativos. Que quere dicir isto? Que as persoas xóvenes co-investigan con nós. Eles axúdanos a diseñar o cuestionario, a diseñar o diario. É un proxecto de investigación que co-investiga coa xente nova. Cando decidiches que o teu era dedicarte á investigación? Pois foi bastante tarde. Eu creo que cando era nova tiña unha idea da ciencia maioritariamente feita por señores e por físicos e químicos, non? Pensabas en Albert Einstein ou en Newton, non? Daquela. E entón non tiña como referentes que me resultasen atractivos para mí. E foi cando cheguei á universidade. Cando cheguei á universidade, xa tarde, en terceiro curso, creo que foi de carreira, houve unha profesora que se fixou en mí e díxome ela que empezase a traballar con ela. Empecé a traballar con ela e a partir dai xa enganchei, xa fixen o doutoramento, bueno, estive facendo así algunhas cosas intermedio, logo acabei entrando na universidade e investigando. Crees que ter sido un home en vez de muller hubiera sido máis sinxero para a túa carreira profesional? Esa pregunta é complexa. Eu creo, fíxate, que máis que ser un home ou unha muller, eu creo que me hubiese sentido máis á vontade, pero como acontece en moitas dimensións da vida, non só na investigación, se as lógicas da investigación
fosen máis acordes a unha lógica feminista, non? É dicir, na, a veces na investigación tamén ocorre que é moi competitiva, se compiten os investigadores uns cos outros, os grupos de investigación a veces hai unha persoa que ten un ego demasiado grande e entón busca máis polo seu beneficio que pola ciencia en sí ou polo interese social. Entón creo que si a investigación e o eido de investigación estivese máis impregnado de lógicas feministas, eu me tería sentido máis a gusto ao principio. Agora, afortunadamente, traballo cun grupo de mulleres que temos unhas lógicas moi horizontais e estou moi a gusto. Que consellos lles darías ás nenas que podan ollar este vídeo e que no futuro lles gustaría ser investigadoras? Pois lles diría que perseveren, que se lles gusta a investigación, que continúen e, sobre todo, que crean moito nelas, que crean moito nelas e que saiban que hai moitas formas de investigar, hai moitas cousas interesantes e, cando te interesa algo, sempre vai haber un xeito, un procedemento con creatividade de conseguir coñecelo máis profundamente. Entón, perseverar, continuar, soñar e creer no que vos podedes facer. Que pensas dos proxectos como Ponte en Ciencia, que poñen en contacto xoves investigadores, investigadores de primaria, investigadores profesionais do mundo académico, científico ou empresarial? Pois a mí parece un proxecto maravilloso. De feito, poder estar aquí hoxe contigo falando con esta conversa é algo que me facilita Ponte en Ciencia. Considero que Ponte en Ciencia, ti tamén participaches, é unha oportunidade maravillosa para que a xente nova vexades as posibilidades que ten a investigación científica e, ademais, entredes en contacto con investigadoras e investigadores, e para os investigadores e investigadoras é moi refrescante, porque tamén estamos vendo as potenciais investigadoras do futuro, e iso para a nós tamén, por unha banda, nos enche de estímulo, non? E nos fai continuar crendo na investigación, e tamén nos axuda a facer un discurso máis accesible, non? A veces os investigadores e investigadoras estamos moi centrados na comunidade científica, pero non nos detemos tanto en explicar as cousas que facemos pois a poboación que non é científica propiamente. Non é científica, investigadores e investigadoras. Cada vez son máis abundantes fake news. E moita xente nova, pois os mira, non saben diferenciar se é un bulo ou é realidade. Considerais, pois, que é preciso que os cidadáns participen cada vez máis na ciencia, pero se o miramos do lado contrario, que a ciencia precisa do contacto coa cidadanía? Sí. Pois mira, Petra, esa pregunta, a verdade é que vou a reformular un poquinho para ver se podo respostar algo. Máis que non conten a verdade, perdón, a realidade, é dicir, a realidade nunca podemos contar, porque a realidade é algo que está aí fora e a realidade nos non a contamos. O que facemos é relatos, non? Hai relatos que son científicos, hai outros relatos que ao mellor son máis literarios ou hai relatos que son máis interesados economicamente. Entón, o que pode axudar a ciencia é alfabetizar. Que quere dicir isto? Cando ti estás mirando unha noticia ou unha internet, ao mellor a ti te parece que ese coñecemento, ese relato, pois pode ser que sexa certo. Igual a ciencia te permite empezar a establecer criterios. E como foi que conseguiron este coñecemento? Entón falamos máis que de realidade, de que ese relato estea feito con criterios rigurosos, que sexa fiábel, que sexa explícito como se creou esa noticia. Como fixeron isto? Que fontes hai? Que podo coñecer como fixeron este estudo? E se faltan estas cousas, ao mellor temos que empezar a duvidar, non? De se iso é falso, é verdadero. Entón, non sei se dicir a palabra desconfianza, pero si ter un pouco de criterio. E nese aspecto, pois, por exemplo, o proxecto co que estamos agora tamén trabalha coa alfabetización digital, non? Tamén aprender a ler as cousas e ter un pouco de conciencia de que nos poden estar un pouco enganando, mentindo por intereses económicos ou outros. Vale, pois moitas grazas, Ana. Moitísimas gracias a ti, Petra.